Maximino, moi bons días. Bos días a todos. Feliz ano, encantados de terte aquí no termómetro un día máis. Eu encantado de estar aquí tamén. Porque ademais encántanos facer esas viaxes no tempo con Maximino remontándonos a eses obxetos que xa, pois, quizáis hoxe en día non lles damos tanto valor como no seu momento foron revolucionarios. Empezamos, che parece, falando da televisión, remontámonos ao ano 1956. Que significou nese momento a tele, Maximino? Foi unha das cousas máis importantes en España, porque nese ano pois, empezou a funcionar a televisión, que era a Radio Televisión Española. Empezou a funcionar en Madrid. Generalmente botou uns anos que non chegou a red aquí a Galicia, pero uns 2 ou 3 anos xa tiñamos televisión aquí en Galicia. Ali funcionaba como 3 horas ao día, non había... Só 3 horas? Só 3 horas, non había televisión pola mañá, nin... Bueno, claro, non terían con quen chera a programación, claro. Claro, estamos empezando, entonces isto... Pero foi un gran boom, porque xa por 3 anos despois xa había televisores en blanco e negro polas tabernas e polos bares, e en algunhas casas tamén. Non era fácil porque era carísimo comprar un televisor naquele momento. A maioría da xente traía os de Andorra ou de outro lado, e importaba os de outro lado, pero era moi caro comprar un televisor. Entonces non todo o mundo tiña televisor, nin todo o mundo tiña acceso á línea, porque había sitios que non había señal, entonces non podías poñer o televisor. Pero aquelo foi o boom máis grande, eu creo, un dos máis grandes que vivimos na nosa xeneración. Eu nací no ano 48, durante o largo da miña vida vivín un montón de innovacións, entre elas a televisión. Entón, os que temos máis de 70 anos, somos moi privilegiados neste país porque vimos nacer todo. Totalmente. E hoxe estamos, pois, o máis grande. Totalmente, Maximino. Como quero repasar varios obxetos, quería determe agora que temos aquí unha mini lavadora, non? Estamos desta volta no ano 1966. E moitas veces temos falado da labor desas mulleres que tiñan que ir aí a fregar en invernos, lavadoiros, claro. Que significou a lavadora? E quen podía mercar lavadoras no 66? No 66 a lavadora tamén foi un invento estupendo. Aquí en España empezamos a fabricar lavadoras e vender. As lavadoras, pois, quitaron un traballo de moitas mulleres, porque xeralmente as que facían a colada eran as mulleres, de iren ao lavadoiro, iban ao lavadoiro a lavar, pero tamén perderon unha parte. Elas foron as que perderon máis, porque xa non salían da casa, metían a roupa na lavadora, pero xa non había aquelo de ir ao lavadoiro a contar os contos ou falar ca veciña. Podían quedar a tomar un cafelillo, Maximino. No café non había no río, no río non había café, ali podían beber auga, pero outra cousa non había. Pero aquelo... Xa, o componente social que tiña tamén, non? Había, digamos, un diálogo, unhas cousas que se contaban no lavadoiro, mentre se lavaba, entón iso foi algo que perdemos. Pero nese ano xa empezamos a ganar outras cousas, porque empezamos a facer os coches aquí en España. Claro, aquí temos unha maqueta dun Seat 127 anos 76. Nese ano empezamos a facer os E600. Empezou a venderse nese ano, máis ou menos. Claro, foi un boom. O facer coches aquí en España foi algo importante, porque en España... Canta xente que había neses coches, co pequenos que eran, Maximino? Temos ido 6, hasta 7 tamén. Eu ainda teño un, gracias a Dios, ao día de hoxe. Hoxe non seremos capaces, porque a xente hoxe tamén ocupa un pouco máis que antes. Estamos máis alimentados que daquela. A xente agora alimentase máis, ocupa un pouquinho máis, pero de ir 6 ou 7 nos 600 era normal. Era normal, non había outra cousa, entonces, bueno, pues había que buscar a forma de ir nos 600. Por aquelas estradas, ademais, Esos coches bateron un récord porque en España non había medios de locomoción, entonces o noso xefe do Estado, o Instituto Nacional de Industria, que era o que fabricaba todo eso, dicen, bueno, hai que empezar a facer coches aí a montón, sean bons, sean malos, pero vamos a facer coches. Entonces a SEA foi un boom, porque empezou a facer coches a montón, claro. Foi cambiando tamén, Maximino, que o temos tamén por aquí, o xeito de xogar, non? Deses xogos na rúa que tantas veces nos tes falado, ti viviches tamén o nacemento das Nintendos, das consolas. Iso sí que provocou o aillamento dos mozos. Isto xa viñeron para lá polos anos 80, 86, normalmente xa viñeron as consolas. As consolas era algo que xa había... Xa deixamos de escoitar o transistor, xa tiñamos televisión, pero facía falta os videoxogos. Os videoxogos foron algo que bateron un récord no noso país, porque de non ter nada a ter unha maquiniña que te fixera videoxogos, pois era moi importante.
Entonces, todas estas cousas foronse creando e foi un boom, porque isto de xogar cunha maquinilla entre dúas personas ou destas cousas era algo que nós estamos acostumbrados a xogar ás cartas ou a billarda ou ás bolas, pero o de xogar con electrónica foi Sen dúbida, importante. e ademais agora lembras deses xogos que parecen rudimentarios e daquela, como ti ben dis, que foi unha revolución. Sí. Aínda que para a revolución, que ti así que ta aquí xa moitas veces non o dixeches, foi o teléfono móvil, querido Massimino, o primeiro móvil no 96, vemos No, aí. 86. Os móviles empezaron a partir do 86. Ti de feito, nos contaches alguna vez que tiveches un, non? Eu Que tuve pesaba ademais. un teléfono que pesaba medio kilo. Fíxate. Dos teléfonos que había daquela. Entonces, o teléfono móvil penso eu que foi o máis importante que creamos na nosa generación, porque de ter que escribir unha carta ou ir a viaxar para un evento a calquera, a ter un teléfono que se poida comunicar desde calquer punto e sin ter que estar sujetos ali dentro da casa, un teléfono que estuvera ali quieto, pois para nós foi moi importante o teléfono móvil. Gañamos calidade de vida e logo tamén se agilizaron os negocios, era moito máis doado, non? Claro, aí tamén se inventou unha cousa nese ano, que é o fax. Se era un produto que ti metías unha folla aí e polo número de teléfono se pasaba a outro teléfono. Isto do fax, acordarédevos todos que foi moi importante porque era pasar unha letra de cambio ou pasar un escrito a outra persona a través do teléfono. E iso tamén sentou un precedente moi grande entre nós, sobre todo toda a xente que tiña un comercio ou que vivía deso. Entón, ese ano foi fabuloso. Bueno, tamén se inventaron outras cousas, como a través do teléfono móvil, pois se foron facendo outras cousas. Que, por certo, quería determe, Massimino, porque temos aí ese álbum de fotografías co que rematamos. Como foi cambiando, digamos, o almacenamento de recordos? Porque agora xa, Massimino, bueno, lle damos ese valor de nostalgia, ¿no? Porque agora estamos como fotografiando todo o rato, efectivamente. Ahora collemos un teléfono destes na man e buscamos aquí a foto de... Temos outra, buscamos aquí todo, buscamos todo aquí, no teléfono. Antes, tiñonlo aquí. E resumíamos unha infancia en 10 fotos, Estas son as fotos de cando eu son en Emilio, o sea que hai 55 anos. Levan aquí 55 anos, pero poden pasar outros 55 e van seguir estando aquí. Aquí non aguantarán 55 anos, que vos quede claro, porque non é fácil manter unhas fotos. Entón, claro, isto é moito máis fácil, isto é moito máis barato, isto costaba moito diñeiro, imprimir as fotos. Bueno, era un traballo por fotógrafos, non todo o mundo podía facer isto, pero estes álbumes que temos feito, a xente maior, que levan máis de 50 anos, siguen aí e seguirán. Por qué? Porque hai unha diferencia moi grande. Aquí chegase moi pronto a elas, enséñanse en calquer momento. Pero o almacenaje desto non é o desto. Sen dúbida, antes lle dábamos como máis importancia os recordos e a nostalgia. Hoxe temos todo isto, que é o futuro, e que é moi bonito, pero se nos imos a isto que vemos aquí, nada de nada. Sen dúbida. Claro, a xente de hoxe non ten un álbum, é imposible, como vai ter pa aquí o que? Bueno, que xa temos un... Claro, agora xa non facemos fotos destas. Se o ten aquí no teléfono, pa aquí o quer, aquí, etcétera, etcétera. É unha mágoa. Bueno, Massimino, temos que rematar aquí. Te digo unha cousa, o que nos quedará por ver e por repasar,